pois esta veciña dicíame, era unha muller así, que non tiña home, nin fillos, unha tristeza. E mirábame así como dicindo, como a ti, pero sin decirmo claramente. Berro Bambán presenta Mulleres que viven soas. Paula e as donas do seu destino. Todo xurdiu porque no Maratón de Contos de Guadalajara hai unha sección que son, bueno, pequenos espectáculos unipersonais, normalmente, que se fan no teatro. Os maratóns de Guadalajara son temáticos. Cada ano hai un tema. Un ano, pois era o tema das bruxas. Entón chamáronme para facer algún espectáculo, claro, os tópicos, non? Galicia, as bruxas e todo isto. E eu realmente non teño contos de bruxas para público adulto. Pero sí que tiña moitos contos de mulleres e de mulleres que vivían soas. Entón fixen a asociación e propúxenlle o título Mulleres que viven soas en relación ao tema. E pareceulles moi boa a idea, non? Entón aí xurdiu, empecé a recoller as miñas propias historias que tiñan protagonistas e mulleres que vivían soas e a miña propia historia. A maioría son historias que me contaron, ou historias que me aconteceron, ou historias que eu fixen a raíz de contos populares, non? Pero, en xeral, todo o que artella toda a sesión son experiencias propias. Contolles ao principio, pois, a historia da miña avoa, que vivía soa ata que nós fomos vivir a súa casa. Despois paso por como cheguei eu á casa na que vivo agora, a miña relación coas miñas veciñas, e que me contaron unha historia. Entón, aí contolles a historia que me contaron as miñas veciñas. Eso lévame a outra historia que me contaron en Armenteira, que tamén vai dunha muller que vivía soa. Eu creo, se fago así un análise espontánea, que o que reúne a esas mulleres son que son as donas do seu destino, digamos, non? Que son as que, sí, as que levan adiante a acción da historia, non? Que é algo, non sei onde eu estaba pensando outro día, que non é moi habitual, non? Ah, sí, xa sei, estaba pensando por o que acontece ás veces nos contos, non? Que hai personaxes que reciben accións dos demais, pero que non levan adiante a acción, non? En este caso, eu creo que en todos os contos son as mulleres as que levan adiante a acción, non? E creo que eso une a todas as mulleres. Son de diferentes idades. Sí, desde hai mulleres moi novas ata mulleres moi maiores, pero sí que todas, por circunstancias ou porque deciden, pois son donas do seu destino. Con todas hai unha grande parte de identificación, hai con algunhas que con máis, non? Mais, hai máis lugares en común, pero hai con todas, sí, con todas hai unha identificación. E creo que en todas penso nos contos da sesión, non? En todas é a liberdade de escolla. Creo que é o que marca, non? Ter a liberdade sen dar contas a ninguén dos teus actos, non? Entón, pois, escolles libremente, fago esta cousa, fago esta outra, coas súas consecuencias, para ben ou para mal, non? Pero non tens que darlle explicacións a ninguén, non? Entón, eu creo que o final de cada historia, que son historias moi distintas, que tocan diferentes, non? Diferentes temas, pero ao final de cada historia está esa sensación de, pois mira, fixo que quixo. Creo que sigue habendo unha diferencia entre as mulleres que viven soas e os homes que viven sós. Sí que creo que moitas veces se vives nunha cidade, o mellor non o notas tanto, ou sí, depende dos barrios tamén, porque non é solo, as cidades tamén se conforman de barrios, pero sí que creo que sigue habendo diferencia entre na concepción social, dunha muller que vive soa ou dun home que vive só. A min pasoume o chegar aquí, que a veciñanza me preguntaba sin ningún tipo de pudor, porque como me coñecían pola televisión, pois tiñan familiaridade comigo. Entón preguntábanme se estaba casada, se tiña mozo, non había outra opción posible. Cando ti chegas, por exemplo, no meu caso, non chegas a un lugar pequeno, estes soa,
xa tes unha certa idade, digamos, non é unha rapaza moi nova. Eu normalmente he visto cores escuras ou apagadas ou así, con gatos, sabes? Eso leva inmediatamente. Dis, bueno, pois pues esta muller algo de buxa ten. Para min significa, ainda que sona así un pouco tal, unha especie de triunfo, non? Porque non unha casa que eu herdara, senón que foi unha casa que eu escollín. Chegou un momento que escollín vir para esta casa, o que che comentaba da liberdade de escolla, non? Entón, iso significa pois, pequenos triunfos que ti vas conseguindo e podes facelo pois, polo teu traballo, tamén o dedicarse a algo que non é moi estable, non? Ter un sitio estable no que vivir, pois tamén é unha especie de triunfo para mí, non? Teño a sensación de que o feito de vivir soa na miña casa é, pá, non imagino algo máis. Máis, sabes, máis arriba.